A Xunta de Galicia continúa reforzando o sector turístico de cara á celebración do Xacobeo. O Goberno autonómico destina cada ano diferentes axudas para mellorar os establecementos hoteleiros. Un dos 168 hotéis que gozaron das subvencións do 2021 foi o de La Nollesa, no Grove. O establecemento recibiu máis de 39.000 euros. La importancia que tiene la colaboración entre el sector público y el sector privado. Y esto se plasma perfectamente en esta subvención que nos ha concedido la Xunta y que nos ha permitido realizar una inversión de modernización y renovación de nuestra infraestructura que de otra manera hubiera sido muy difícil o mucho más complicado realizar. As obras permitiron ao Hotel La Nollesa mellorar a accesibilidade e o ter acu de calidade. Estas axudas favorecen a modernización do sector hoteleiro para aumentar a súa demanda. Temos que seguir apostando por esta modernización, fai nos falta. Víamos o resultado na segunda planta de como eran as instalacións e de como son as obras da primeira planta que se van a coller tamén a estas axudas que salen hoxe. Hai que seguir apostando pola modernización para poder competir con outros territorios. Dende o Concello celebran que establecementos referentes como La Nollesa reciban estas subvencións e reformen as súas instalacións para mellorar a oferta turística do Grove. Pois é unha mostra clara de por que o Grove é un referente turístico en toda Galicia, gracias a esta iniciativa de diferentes profesionales que pouco a pouco van sacando adiante proxectos vitais, familiares, empresariais, como que hoxe vemos aquí. Eso fai posible que o Grove teña unha capacidade de máis de 3.000 aloxamentos. Para este 2022, a Xunta destinará 2 millóns de euros en axudas para as melloras do sector hoteleiro. As axudas para que os establecementos poidan facer obras de adecuación. O ano pasado foron máis de 8 millóns, este ano facemos unha convocatoria de 2 millóns, cun investimento máximo de 50.000 euros por obra e que axudan a facer cousas como as que acabamos de ver, unha segunda planta deste hotel totalmente remozada e que, lle decía aos propietarios, pois a verdade é que dá gusto velo e dá gusto ver a calidade e a sensación de produto turístico potente que ofrecen os nosos establecementos. Dende a Xunta sinalan que coa gran calidade do sector hoteleiro, a chegada do AVE e a celebración do Xacobeo, as expectativas para este 2022 son moi altas.